O edificio do Casino de Noia, unha das xoias arquitectónicas da vila, xa brila con luz propia. Tras anos de abandono e despois da súa compra por parte do Concello, o edificio xa está prácticamente restaurado, á espera dunha pequena actuación aínda por realizar na planta baixa. Esta mañá recibía a visita do alcalde Santiago Freire. O rexedor acudiu acompañado de varios edís do grupo de goberno, que de primeira man puideron observar os traballos de rehabilitación levados a cabo no seu interior, co fin de destinalo a diversos usos culturais, así como tamén a Oficina de Información Turística. Con esta reforma cúmplense tres obxectivos. Por unha banda, dotar o edificio de accesibilidade, por outra parte, recuperar a súa fisonomía inicial e un terceiro obxectivo é poñer en valor un elemento patrimonial tan importante como é este edificio dentro do casco histórico, nunha ubicación privilexiada, porque podedes comprobar que está xusto en fronte da Alameda, a escasos metros do edificio do Concello, o cual vai a permitir levar a cabo de distintas actividades e darlle uns usos ás distintas instalacións que sexan facilmente compatibles pola proximidade ao Concello e complementarias con actividades tamén que ata agora se estaban desenvolvendo na Casa da Cultura Avilés de Tramancos. O alcalde confía en que o edificio poida entrar en funcionamento nun prazo máximo de 2 meses, á espera da entrega do mobiliario, froito tamén doutro convenio coa Xunta. Confiamos tamén que dentro de 2, 3 meses aproximadamente o podamos ter xa a disposición do público unha vez que se complete o equipamento, porque agora estamos facendo unha xestión ca Consellería de Cultura e con outras administracións para dotalo tanto do mobiliario como do equipamento necesario para poder desenvolver esa actividade. A actuación supuxo un investimento de uns 800.000 euros, financiado a 3 bandas: Xunta de Galicia, Grupo Local de Acción Pesqueira e o propio Concello.